Bos días a todos, amigos, desde o meu recuncho de Trevinca. Hoxe, nesta fría madrugada de outono, quero falarvos dun dos puntais máis firmes e constantes do noso grupo cultural Nós, a xente do redor. Armando González López non só é un refutado doutor en medicina. Armando é un mestre da palabra, o que está avalado por un grande número de publicacións de libros nos que trata de diferentes materias. Con ese toque literario sempre que domina a perfección. Armando tamén é un extraordinario poeta e letrista, poñendo letra a moitas das deliciosas cancións coas que María do Ceo nos fai a vida máis fácil. Pero non queda aquí esa polifacética actividade diste xenio. A música é outra das facetas que domina e coa que nos deleita en moitas ocasións como cantautor. Como, por exemplo, coa composición do himno de Nós, a xente do redor, que inspirado nun poema de Avelino con música de Armando e María do Ceo e partitura de Benito Villar Fernández, hoxe tratarei de non estragar poñendo voz ao mesmo. Non vos preocupedes que non cantarei, pois o meu respeto por Armando, María e Benito é moi grande para que perpetre ese crimen. Nós, a xente do redor. Somos xente do redor, da parroquia dos afectos. Levamos no noso alento o que sae do corazón. Somos a xente de nós, espallamos esperanza. Somos de paz e inquedanza para un futuro mellor. Coa palabra, coa canción, imos labrando a cultura, xenando literatura polos regos do terrón. Coa nosa pluma nas mans achegamos, fachendosos, os pensamentos vizosos na nosa fala de irmáns. Nós, a xente do redor, sementamos amizade, abrochos de libertade, bicos e versos de amor. Somos a xente de nós, somos xente do redor, que con cordura e paixón creemos nun mundo mellor. Nós, a xente do redor. Grazas, Armando.